Segunda vida. Rematei o bocata. O papel. Vai pa monte que aquí non hai papeleiras. Rematei o refresco. Vouno deixar na praia, total, non creo que pase nada. Que pereza separar o lixo. Vai todo xunto e punto. Cada vez que tiramos lixo no mar, monte ou outros sitios, esta historia ficticia dun monstro que devora a terra faise cada vez máis real.